O Partido Socialista trae a este pleno unha moción co objetivo de impulsar un plan de revisión e de mantenimento das áreas de xogo infantís, tanto das que están nas áreas de lecer como as que se encontran nos distintos centros educativos. O aspecto que presentan moitas destas áreas dende o noso punto de vista é consecuencia dunha mala xestión por parte do goberno, en este caso da concelleira de servicios, que entendemos que a falta de planificación no seu departamento está abocando a que non se solucionen os desperfectos, hai áreas con parafusos soltos, con elementos rotos, que, sin lugar a dudas, provocan un perigo innecesario para os usuarios deles que non deixan ser menos pequenos que non coñecen o perigo que pode producir. Tamén entendemos que esta situación non é só dada tamén por unha falta de planificación, tamén ven acompañadas, sin lugar a dúdas, polo uso, que o uso tamén degrada as instalacións, o tempo que levan moitas das pezas ali postas tamén sufre un desgaste, igual que, por desgracia, tamén hai actos vandálicos que fan que moitos dos parques que hai no noso concello estén na situación na que se atopan. Pero o Grupo Socialista entende que esta situación, a pesar de todos estes inconvenientes que xa mencionei, non pode ser unha excusa para que o goberno deixe de actuar e deixe de facer unha revisión anual tal como se recoñece na propia normativa. Nos entendemos que é preciso facer unha valoración minuciosa e pormenorizada de cada unha das áreas, establecer cales son os elementos que están fora da normativa, que elementos hai que sustituir, que elementos se poden facer reparacións, e a partir de aí desarrollar un plan que seguramente non vai a poder ser curto, sino a longo prazo de reposición e de mantemento. Por esa razón, traemos ao pleno a adopción dos seguintes acordos. En primeiro lugar, elaboración por parte dos servicios técnicos dun estudio detallado sobre se as áreas de xogo e os elementos que as integran, inclusive as que se ubican nos centros educativos, cumpren coa actual normativa de seguridade que a regula. O acordo número 2, elaboración e implantación dun plan de melloras co objetivo de adaptar as zonas infantís á normativa vigente. O punto 3, unha vez subsanadas as melloras imprescindibles nos parques infantís, proceder á implantación dun plan de supervisión e mantemento permanente que evite deterioros tan evidentes como os que sufren actualmente as zonas infantís no noso municipio. Entendemos que se hai un plan de mantemento e de revisión periódico, seguramente a longo prazo os cartos investidos nas áreas vai ser reducido, porque non é o mismo destinar unha partida para un mantemento que unha partida para a sustitución de pezas enteiras. Entón, por iso apostamos por que se faga este plan.